Moi ben. Bueno, pois imos dar comezo a este faladoiro titulado Fiando Tradición e Saúde. Eu son a Maya, hoxe vou facer así un pouco doble función, porque aparte de darvos unha pequena introdución sobre o mundo da LA, pois teño que presentar a toda esta xente maravillosa, chea de coñecementos e sabiduría en moitos ámbitos, que me dá moito gusto e moito nerviosismo tamén. En fin, contovos un pouco, eso, eu son a Maya, veño de Ovica, que é a Asociación de Criadores de Ovino e Caprino de Galicia. Veño a falar neste faladoiro pois un pouco para centrar cal é a situación da LA de ovella, tanto en Galicia como a nivel estatal e europeo. A LA é unha materia prima maravillosa, como xa vos contarán por aquí moitas persoas que a coñecen ben. Dende hai varios anos, temos un problema moi grande nas granxas porque perdeu o seu valor comercial e non se quere para nada, non se usa e está realmente apilada e non hai maneira de sacala. Por que pasou isto? Bueno, pois porque nestas últimas décadas a LA exportábase principalmente a China e a outros países onde se procesaba e despois volvía a Europa, xa unha vez lavada e tratada. Esta vía de comercio desapareceu na pandemia por diferentes cuestións e agora mesmo non se sabe que facer con ela, tamén porque a industria tradicional que facía este traballo e que existía localmente, pois eso, a nivel estatal e europeo, foi desaparecendo, porque era moito máis económico, vamos a decir, según algúns términos, mandala fora e despois volvela a traer. Entón, a día de hoxe, pois, a nivel Galicia, que existen unhas 120 e pico mil ovellas, poderíamos producir casi medio millón de kilos de lã, que agora mesmo, como vos digo, están acumuladas nas granxas e noutras situacións que tampouco vamos a especificar moito, pero bueno, esa é a problemática. A problemática é que é un recurso por unha parte económico que as granxas están perdendo e sobre todo unha materia prima que ten unhas cualidades excepcionais e que, como xa sabemos, a lã foi sendo sustituída por outras fibras sintéticas. Bueno, hasta aí, vou a deixar porque hai xente que sabe máis. E ao final estamos deixando de usar eso, unha materia prima que podería ter moitos usos, non só o textil, que é o primeiro que sempre vemos e o que tradicionalmente se utilizou, senón outros usos pois, como para a bioconstrucción. Agora mesmo hai moita xente tamén que está facendo investigacións para utilizar a lã como acolchado para a prevención do chan contra os lumes, non, para a rexeneración do chan. Hai industrias que poderían tamén utilizala, non, como, bueno, pois todas as industrias de xa o direi, de recheo de mobles, bueno, que podería ter un montón de saídas, incluso para novos usos, simplemente como fibra e mesturada con outras fibras, e despois ten unhas características que a fan moi propia, non? E que realmente si acaba sendo un residuo, que é o que parece que algunhas persoas queren, pois como residuo tamén é moi difícil de xestionar, porque a lã ten unhas características hidrófuga, ignífuga, non sei se máis fugas, pero bueno, que realmente iba a decir isoterma, pero non é a palabra, non? Como reguladora da temperatura corporal, quero dicir, é unha maravilla e non podemos deixar que se perda. Nos dende a asociación levamos varios anos, dende o 21, que foi cando empezou este problema, bueno, pois tamén a visibilizar e a intentar buscar vías de saída de todo tipo, a contactar con xente que xa levaba moitos anos traballando, porque alá se leva traballando dende sempre. E aí estamos nese camiño tamén intentando pois, poñer en marcha un lavadoiro de lã, que sería o primeiro paso, porque a lã realmente ten moitos procesos da que se pode usar, non? Hai que separar, limpar, cardar, fiar, bueno, previamente lavar. Aquí non me vou a meter moito porque hai moita xente experta, e esa podería ser unha saída, non? E despois clasificala tamén porque pode ter múltiples usos, como vos decía, non solamente o textil. Estos son os poucos datos que eu vos quería deixar para que sepades cal é a situación. Aquí non imos falar solamente de lã, porque hai máis persoas que interveñen con coñecementos de outro tipo de fibras naturais que se veñen usando
históricamente. E nada máis, creo que vos vou a deixar, agora vou pasar con Marta Capelán, que é unha oncóloga reintegrativa. Ela leva moitos anos traballando tanto en Europa, Reino Unido, Estados Unidos, tamén en España. E, bueno, ten unha información moi importante e eu creo que vai centrar así un pouco tamén sobre os disruptores endocrinos, non? Bueno, primeiro gustaríame falar do concepto de unha saúde. Porque estamos aquí tamén polo tema de Altri e todas estas cousas, non? Que creo que é importante visibilizar. Entón, eu voume levantar, porque estou acostumada a levantarme, e así todos me vedes, perdón. E o primeiro que con este concepto de unha saúde, é dicir que nós estamos interdependientes, non? Aquí, o que pasa aquí, se me controlas o tempo, Maia, agradezocho. Pois todos dependemos de todos, hai unha interrelación, non? Hoxe estamos aquí, viñemos con un interese. Bueno, pois tamén non estamos sós. O que nos pasa a nós depende, a nosa saúde depende do que pasa na natureza e do que pasa aos animais. É un concepto, o que se di unha única saúde. Entón, isto é importante. E se falamos do ambiental, acordadevos da película de Erin Brockovich, de Julia Roberts, que lle deron un Óscar, os acordades? Que pasou? Que a auga, que pasaba? Ese señor fai así, que pasaba? Estaba contaminada. E que pasaba coa auga? Na xente. E por eso, este concepto de unha saúde é importante telo, non? Non só somos nós. Bueno, na saúde é moi importante un tema que se chama os disruptores endocrinos, que é distinto dos carcinóxenos. Aquí tiña presentación, pero bueno, tiramos co que hai, non? Non sei se alguén sabe que son os disruptores endocrinos, ten algunha idea. Bueno, pois veña. Algunha idea así rápida? Bueno, pois son como sustancias que son exógenas, que moitas delas son químicas, pero que o corpo a recoñece como se fosen hormonas. Es decir, non son hormonas, pero o corpo a reconoce como hormonas. Entón, tiña aquí unhas imaxes, sobre todo que atacan o sistema endocrino, a tiroides principalmente, tamén todos os órganos xenitais, por iso tamén hai moito máis problemas de fertilidade na xente nova, cancro de mama, que é o que me dedico eu, endometriosis, é dicir, que non son hormonas, pero parecen, comprendedes? Isto é moi importante. Tamén trastornos como TDAH, que agora xa están vendo moitas cousas. Isto porque ten importancia? Porque non é... Estamos rodeados de carcinóxenos, que os carcinóxenos producen mutacións e todo isto, pero disruptores endocrinos que unha pequena dosis mantenida no tempo provoca. Non pasa nada por... Isto non é a bomba de Hiroshima que un día e xa está. É como os hábitos. Aquelo que facemos todos os días conforma a nosa identidade. Pois se nós, por exemplo, vivimos aquí nun rural que está afectado por fábricas, vamos a... Non agora, pero que era o que pasaba na película, anos máis tarde vamos a ter máis enfermedades de moitos tipos, non? Entón, eso é importante. Non é, por eso que se di en inglés, é low chronic dose, es decir, pequenas dosis mantenidas do tempo. E outra cousa moi importante cos disruptores endocrinos, vou un pouco mangada, perdoade, que senón non hai tempo polos demais, é que é o que se chama cocktail effect, non? É como cando vas eu non bebo, pero cando vas a unha boda e mezclas o whisky, ca xinebra, que pasa? Terminas moi mal, non? Pois isto é o mismo, non é unha única sustancia, senón a mezcla de sustancias. É como a sopa. Se lle metes chourizo ou lacón, non vais saber igual que se lle metes unha zanauriña e un porro, non? Pois isto é o mismo, non? E eu quería dicir, entonces, que son os disruptores endocrinos? O dixemos, sustancias exógenas que o noso corpo interpreta como se fosen hormonas e, no mantenido tempo, causan enfermedade, vale? E se axuntamos todas, pois máis. É como unha xente que bebe, fuma, pois va ter máis e obeso terá máis chances de enfermedade. Eso é que son? En donde están? Que é o que nos ocupa moito hoxe tamén. Pois están nos cosméticos, e se mirades a cantidad de cosméticos que... A cremada cara, a crema do corpo, o cepillo de dentes, unha media de 17, que é moito que mantemos no tempo, vale? Tamén
na produtos de limpieza, non? Pois, por exemplo, pois os tres grandes limpiadores naturais que son o vinagre, o bicarbonato e o limón. É dicir, podemos ter opciones naturales. É dicir, tamén no textil, é dicir, que vou a centrar, pero antes de falar do textil, tamén os pesticidas tamén están aí, non? Por iso o ecolóxico, que hai certos alimentos que non fai falta porque teñen como unha coraza, como a piña, como o avocado, pero as fresiñas collen todo, non? Entón, claro, e no textil que pasa? No textil pasa que, por exemplo, nos colorantes, nos fíos, me encantoume outro día cando facemos o MIT, porque claro, o lino, si coa saliva, aquelo mantense, non? Que temos uns produtos como a lana, o liño, o cánabo, que son naturais, es decir, que non teñen nin colorantes. Aquí teño un listado, se queredes os digo, cales levan, porque isto non mo sei de memoria, perdoade. Vale. A ver, perdona, Bueno, isto despois o digo. Pois claro, pois están no preparado e hilado de fibras textiles, na fabricación de texidos textiles, nos acabados, noutras industrias textiles, nos artículos, algúns de punto, e claro, dentro dos disruptores endocrinos, pois teñen un lote deles, non? Que poderíamos falar de etilbenceno, de acrolinitrilo, acetato de vinilo, bueno, anhídrico maleico, bueno, un lote deles que temos. Bisfenoles, os bisfenol seguro que coñecedes nas botellas de plástico, por eso sempre teño esta, que ali hai moito bisfenol A, no? Que decir que ali tamén, por eso botellas de plástico mellor non usalas, e se as pos o quentiñas, pois o sol, pois peor tamén, non? Entonces, estos no textil hai moito disruptor endocrino que non sabemos, e sobre todo os coreantes e nas fibras tamén, non? E outros conceptos que podemos facer, porque dirías, bueno, e agora con todo isto que facemos? Pois temos nós como consumidores unha responsabilidade, porque as cousas non van cambiar se nós non cambiamos, por lo menos é o que penso. Sempre hai que pensar con un mesmo, non? Non lle podo decir a Maia que cambie sin eu non me fago cargo e non tomo responsabilidade do que me toca. E consumidores, pois evidentemente, pois no textil, pois vayamos a un produto. E o mellor costa máis cartos, pero tamén temos que ter en conta o traballo dos artesanos, o diseño, a creatividade que hai aí, e tamén é o texido, é a mano de obra e todo eso. E posiblemente o que pasará é que estos tendremos unha sostenibilidade no tempo, non? E despois, con todo isto, o que teremos é unha sociedade, é unha vida máis saudade, non para nós, senón tamén para os que veñen despois. E despois, que máis ponemos? Por ler as etiquetas, e sobre todo tamén ter en conta que vou un pouco rápida, que veñen de clase de teatro, non comín, e veñen no coche. E outra cousa que é importante que seipades que os disruptores endocrinos entran polos sentidos, non? Pola pel, por eso importante, no aire, que tamén por eso tanto é importante as industrias, é dicir, polo oído non, pero por os outros sentidos é moi importante. A pel, o que metemos na boca, tan importante, non? Entonces, é prestar atención e tamén ler as etiquetas, produtos naturales, e períodos importantes, especialmente, que con isto quero rematar, é a xente noviña, non? Está sobre todo na pubertade, porque hai un despertar hormonal e as hormonas están toleadas, e tamén nos embarazos. E son momentos moi perjudiciales para a persoa e para a saúde. Entón, bueno, estamos rodeados deles, pero temos a responsabilidade, e se estamos aquí é para tamén reivindicar o noso rol como sociedade para ter unha saúde en donde o natureza, os animais, se nos traballamos en conxunto para estar ben, porque a saúde é a ausencia de enfermedade e o benestar. E así, non deixo así, foi un pouco rápido porque temos unha mesa moi interesante. Maravilla. Non sei a que lle paso, é unha pena o da presentación, pero se non dixen cousas, pois é que non as tiña que dicir. Manuela. Vale, moitísimas gracias, Marta, porque a verdad que somos un montón de xente. Bueno, a idea é que falemos un pouquiño e despois tamén ter tempo para que a xente pregunte e todas as cousas que se vos ocurran, pois aquí está o persoal. Eu iso que estabas contando agora me facía lembrar a algunha autora da que non sei o nome porque son malísimo para estas cousas tamén, que decía que nos bañábamos, que ao longo da vida que nos bañábamos como 800.000 veces en petróleo, non? Non solamente falando da roupa e de todo outro montón de
de ingredientes que utilizamos e que están cheos tamén de químicos. Sí, perdón, claro, que ahora leía eu aquí. Tiña aquí uns dibuxos, non, que se veían bueno, en inglés, pero food packaging, cando ahora que os takeaways están tan a comida para levar para casa ali, para facelo moldeable, están os falatos, están nos parabenos no cosméticos, pero tamén nos plásticos, nas botellas de plástico, nos retardantes de chama, nos colorantes, hai un montón deles, estamos rodeados, non? Pero non podemos obviar, non podemos vivir nunha burbuxa, pero os PVCs, pero sí que podemos decidir aquilo que podemos prescindir. E creo que os produtos naturais, o textil, e ademais temos a sorte de ter unha Galicia moi abundante en eles, como decía outro día, en Galicia temos de todo, non? Pois facer a apoloxía do noso e da nosa cultura. Pois moitas gracias. Ben, agora vai falar Manuel Calviño, Manuel Rodríguez Calviño, xa te empezo a cambiar os nomes e os apelidos. Ele moitísimas cousas, moitísimas, historiador, arqueólogo, ciencias sociais, non sei, un montón de cousas, pero sobre todo creo que sabe moitísimo sobre o textil galego e en concreto sobre cobertores. Fixo unha exposición maravillosa e pois, cando empezas a falar con el deste tema non acaba nunca. Sí, é sorpresivo a información que ten toda, que podes absorber. E nada, el vai vos contar un pouquiño pois, desta parte de proxecto e do que onte fixeron aquí tamén, que foi bastante espectacular, así que, Manuel. Vale, boa tarde a todos e a todas. Antes quería darlle as gracias a Ulloa Viva por contar comigo e por lanzarme o proxecto. E por lanzarme unha proposta que eu lles puxen patas arriba. E agora explicarei por qué e será un pouco a línea da miña reflexión. Mais que falarvos un pouco como di Amaya e botar aquí un rato. Sobre todo que é o que máis interesante, que despois seades vos os que nos lancedes preguntas e podamos debatir. Como di Amaya, pues son arqueólogo e moitas cousas. Como arqueólogo vos preguntaredes en que momento acabo traballando e investigando sobre a actividade textil en Galicia. Realmente, como arqueólogo, a miña conexión co textil veu intentando trasladar elementos do mundo etnográfico para explicar elementos do rexistro arqueolóxico. Intentar explicar os procesos de fiado, por exemplo, e ver que tiñamos no rexistro arqueolóxico e, sobre todo, porque os procesos tecnolóxicos non variaron. Vemos representacións gregas e romanas, temos por aí a Miriam, por exemplo, que traballa moito nese mundo, e vemos como os fusos son tremendamente parecidos aos que encontramos na Galicia dos anos 60 e dos anos 70. E os procesos e os principios tecnolóxicos e os procesos de depuración da fibra eran exactamente os mesmos. Entón, o que pretendíamos era ver coa arqueoloxía experimental e coa etnoarqueoloxía, ver como podíamos explicar o que nos aparecía no rexistro arqueolóxico na Idade do Ferro en Galicia e no mundo castrexo. E, é certo que a información e a documentación que tiñamos a nivel etnográfico era moitísimo máis clarificadora e moitísimo máis abundante que a que tiñamos no rexistro arqueolóxico. E ao final, aínda que sí que traballo como arqueólogo, ao final esa perspectiva de análise dos tecidos que podemos tocar en contra de un rexistro arqueolóxico, no que, cando nos aparece un cachiño de tecido así de 2 centímetros, pues aplaudimos, non? Pois ao final, acaime decantando moitísimo por esa parte etnográfica. E ademais, analizando desde unha perspectiva en inicio, analizando todos os procesos tecnolóxicos, aprendo a fiar, aprendo a procesar as fibras. Non consigo aprender a tecer hasta este ano con Lourdes, foi así como unha especie de peche de ciclo maravilloso, no que despois de investigar durante moitos anos cos tecidos, visibilizalos, velos e comprendelos, entender as técnicas, pero era como ese último salto, non? Como dicir, e isto como se leva a práctica, non? Entón, esa experiencia con Lourdes este ano no curso no Centro de Artesanía foi unha experiencia, digamos, religiosa, non? Ser capaz de dominar, empezar a facer algo co tear, non? E ver que efectivamente o tear fai o que ti pides que faga, non? Gracias a ela. Entón, foi como un peche de ciclo fantástico, non?
Entonces, a miña, o proxecto de investigación chegou a un punto no que, a base de recorrer por toda Galicia, entrevistando persoas, documentando pezas e documentando xeitos de utilizalos, xeito de denominalos, xeito de denominar os procesos, que, como falamos moitas veces no curso, non? Varían moitísimo, non? A nomenclatura e as denominacións ao largo de Galicia son tremendamente ricas, a pesar de que moitas das ferramentas son moi semellantes, pero hai unha gran riqueza, non? Pero hai unha faceta moi especial que é a que a mí me interesa máis, e sobre todo porque hai maravillosos artesáns que desenvolven todos os procesos de transformación e os dominan maravillosamente, e moitos deles están aquí, non? A mí unha das facetas que máis me interesaba era, por un lado, a faceta da creación artística. Iba a traer unha presentación e algunhas imaxes, pero despois desistín porque cando estuvemos montando onte esta sala e o resto dos pendellos nos que hai pezas expostas, creo que era un pouco inútil non traer ningunha imaxe cando temos unhas grandes creacións que nos están rodeando e que podemos visitar por todos os pendellos. Entón, o proxecto de investigación chegou a un punto no que tiña unha finalidade moi clara, que era visibilizar dous aspectos. Por un lado, como decía, a capacidade creativa que tiñan todas estas mulleres e a visibilización tamén desas mulleres como creadoras. Un pouco este gran problema que temos da invisibilización das mulleres na historia, na arte, na literatura, nas profesións, no mundo universitario. Entón, en este caso, máis aínda, sobre todo porque estamos falando de mulleres creadoras de textil, que crean arte, mulleres que en moitos casos non saben ni ler nin escribir, e moito menos cálculos numéricos, ou polo menos moi rudimentarios, e, sin embargo, dominan procesos, están facendo continuamente cálculos numéricos para saber cantos fíos ten un ardime, canto fío necesitan, canto lle vai a dar para compoñelo, combinando continuamente combinacións numéricas para conseguir que pezas que se fan en varios panos despois cadren as cenefas, e que continuamente hai creación, hai deseño previo. Estou pensando nunha tecedeira do sur de Galicia, da zona de Calos de Randín. 5 minutos, vale, vou acortando, que me falta explicar como lles din a volta ao proxecto a xente do Yoga Viva, non? Entón, é unha muller que facía o deseño previo no chan da cociña con un carbón. Entón, ela deseñaba o cobertor que quería crear, facío no chan, facía os dibuxos, os motivos, e despois tecíos. Por qué? É dicir, porque se olvidaba. Cando estamos tecendo, cando unha persoa está tecendo, o tecido vai se recollendo, co cual continuamente hai que ir calculando cantas pasadas necesitamos para que os deseños cadren e os motivos cadren. Entón, esa é a gran reivindicación destas mulleres, no ámbito rural, creando no ámbito rural e creando obxetos de arte para o ámbito doméstico. E iso é un cóctel bastante explosivo, porque iso foi un pouco que derivou. De feito, falábamos fai un rato con unha muller que agora non recordo, creo que está por aí, que me dicía, fai 30 anos, miña nai de todo isto non quería saber nada. Tuvemos como un proceso de rechazo de todo isto, porque estaba asociado con uns sistemas de produción e con uns xeitos de vida un pouco complicados, non? E durante moito tempo estas pezas foron bastante denostadas, acabaron no lixo, vendidas, mal vendidas. Hai incluso unha ruptura na percepción e no vínculo con estas pezas, non? O vínculo que, por exemplo, igual a filla desa muller para quen fixeron ese cobertor a inicios de século, para ela ten un vínculo porque posiblemente sea a súa nai, pero na seguinte xeración vemos como para moita xente non teñen ningún tipo de significado, ni a nivel emocional, ni a nivel artístico, ni a nivel cultural, ni a nivel identitario, e iso é o que fai que se invisibilicen. Entón, unha das grandes teimas é visibilizalas desde o entorno inmediato. E aí ven o que vos quería contar, como lle demos a volta, para ir cortando, como lle din a volta ao proxecto que me lanza Belén. Belén, cando me chama, me conta a actividade e me di que lle gustaría contar co meu proxecto expositivo e divulgativo en este lugar. E me conta que é un proxecto colaborativo, previsto desde a comunidade, desenvolvido pola comunidade, e que de forma totalmente altruista, que aquí a xente ven a participar para dinamizar o rural. Entonces, eu digo, mira, Belén, vouche cambiar o plantexamento. En lugar de levar o meu proxecto expositivo e os meus cobertores da miña colección, que son de un montón de partes de Galicia diferentes, por que non facemos unha cousa? Estamos traballando con un proxecto comunitario, como non investigamos no entorno inmediato do que se denomina como a terra do medio,
e intentamos ver que pezas se conservan, que autoras podemos localizar na contorna, visibilizar as súas obras, que os propietarios, que son parte e que están colaborando no proxecto, que tamén colaboren deste xeito, que seamos capaces de visibilizalos, que parece, igual a veces podemos non percibilo, pero o feito de que cambie de ubicación unha peza destas características que está guardada nun armario e que leva, pois eso, esa en concreto, creo que en 1909, e leva guardado nunha hucha ou nun armario desde entonces, e posiblemente para a familia é algo totalmente cotidiano. Pero no momento en que esa peza aparece, se exhibe, se expón ao público, a xente a valora e ti como propietario a ves aí, realmente non podemos revalorizalo porque o valor sempre o tuveron. Realmente o que estamos é cambiando a percepción que temos delas. Podemos ter unha percepción negativa ou simplemente non ter ningún tipo de percepción. E iso foi o que lle lancei a Belén. E me dicía, e se a xente non reacciona? E dice, bueno, pois se non reacciona, pois buscamos a posibilidade, traemos as miñas pezas e non hai ningún problema. A reacción foi espectacular. Non sei se os que podestes ver, se o vistes nas redes, digamos, un pouco o acto de recepción que onte houbo na Plaza da Randulfa, no que os propietarios trouxeron as pezas. Tiñamos, ademais, o fotógrafo Brais Lorenzo, que en paralelo estaba facendo o traballo de documentación de todas esas pezas xa a nivel fotográfico, e automáticamente seguíamos fotografiando, que fixemos foi estendelas por toda a praza. E a reacción da xente foi espectacular, tanto da xente que traía pezas como da xente que estaba ou a xente que entraba na sala, porque realmente a escena era impresionante. Se podes ver a foto, realmente chama moitísimo a atención. Ao final, o que conseguimos é que a propia comunidade que crea un proxecto se participe nese proxecto e o faga para él. De nada sirve que intentemos dinamizar o rural, que é un gran problema, que non vamos a entrar aquí a debatir, porque creo que todos somos conscientes. De nada sirve que aterremos en un ámbito para facer actividades. Entón, eu podo chegar da cidade, fago unha actividade na Golada, e toda a xente que ven a esta actividade son da Coruña, de Santiago, de Lugo, perfecto, non? Pero resulta que a xente da comunidade inmediata non participa. Non estamos dinamizando nada. Estamos facendo unha actividade que a xente que xa traballo a diario, pero que eso non ten ningún tipo de valor. A cidade non necesita redinamizarse, xa está redinamizada, xa ten as súas dinámicas. O rural sí que o necesita. Entón, se non o facemos desde a comunidade e para a comunidade, e todo o que se quera sumar, benvido é. Entón, esa foi un pouco a volta, non? Que si é certo que eu sei que a eles lles trastoquei o proxecto, non? E foi como así pero que nos está contando este home, que xa temos pouco traballo e nos está liando máis, non? Nos está pedindo que nos poñamos a buscar, como temos tanto que facer, nos está pedindo, e a reacción ao final foi que hai 50 e tantos cobertores, 54 creo que son, repartidos por todos os pendellos, co que eso implica para as familias, non? Este cobertor fixo miña nai, era de miña avoa, no que estamos reforzando ese vínculo e realmente estamos posiblemente axudando a que esa ruptura e esa desidia que aparece cando non tes ningún tipo de vínculo con ese elemento, cando teñen un carácter identitario brutal, son teñen dúas características, o textil galego ten dúas características básicas, ten moitas, pero dúas das grandes características son, por un lado, a capacidade creativa, que creo que é obvia. De todas as que hai, só hai dúas que son iguais, e son dúas copias dunha persoa que posiblemente copiou a outra, que era algo bastante frecuente, pero o resto son todas diferentes, cos mesmos motivos, tiñen a capacidade de crear, de facer pezas novas con motivos decorativos diferentes. E a cor, que creo que é outra das evidencias, e xa paro, a cor como elemento identitario, cando pensamos nunha sociedade oscura e, sin embargo, nunha sociedade que está pensando en cor. Perdón por alongarme. Bueno, moitísimas gracias. Falabas aí tamén de algo que a mí me parece moi importante, que é eso de que a xente recoñeza o valor, neste caso, das pezas, dos cobertores, de todo ese traballo, pero tamén o valor da terra, do seu traballo, a xente labrega, gandeira, que está día a día, non, de cuidar esa terra que nos dá de comer e outro montón de cousas, non, de poñer en valor ese vínculo e todo ese traballo que vai todo unido. E, bueno, ahora mesmo vai falar Lourdes Otero. Lourdes Otero é unha muller tamén de familia labrega, fundamentalmente artesá. Ten un proxecto que se chama Fusayola,
no que participa tamén ca súa filla, e levan un montoncísimo de anos, dende 1990. Bueno, fai 18 anos. 18 anos. 17 que empezamos a sementar o liño. Pois con unha asociación, a Asociación de Mulleres Rurais San Bartolomeu de Insua, isto teño que leelo porque tamén se non me acordo, que, bueno, están facendo, levan eso, moitos anos con un traballo moi importante de recuperación do liño, en todos os procesos que hai que facer hasta chegar a utilizalo como fibra textil, entón mellor que nos conte la. Pois sí. A ver, que eu sempre fun unha muller inquieta, nunca me conformei co que tiña, non digo, a ver, en ter máis ou sempre investigando e tratando de saber e tratando de guardar e de, a ver, de facer cousas. Entonces, fundamos fai 18 anos unha asociación de mulleres. Nesa asociación, bueno, era máis ben a asociación para formar e informar as mulleres e ter un sitio onde xuntarnos, pero tiñamos mulleres maiores. E eu na miña casa que había, bueno, creo que todos eran artesanos, pero contaban como traballaban o liño, o proceso inteiro, que pasaban que coas súas reunións sociais, porque era traballo e máis diversión. Entonces, como tíamos un grupo de mulleres maiores, pois tiramos delas e empezamos a dicirlles, tedes nos que enseñar como se facía. Consiguen a semente e sementamos, empezamos a sementar, sempre guiadas por elas. Eu o que vou contar a partir da hora, enseñaronme unhas profesoras que tiñan a teórica máis a práctica. Os nosos maiores, que non nos debemos deixar de lado. Bueno, pois empezamos a sementar un liño, un ano, outro máis, hasta conseguimos facer a tasca do liño, que este ano vai pola 17ª edición. Cada vez ven máis xente, e non só de Galicia, senón de fora. Porque interesa o tema do cultivo do liño. E a min paréceme que, a ver, que isto que deixando un cachiño po artesanal que se podía industrializar tamén. Porque artesanalmente é un proceso anual, moi largo e moi duro. Pero industrializando, a ver, que aquí xa vou lanzar un órdago. Vamos a ver, porque teñen que poñer altri. En vez de esa macro asesina industria ou como se chame, exacto, pois unhas plantas transformadoras do liño, porque eu tezo entear e teño que comprar o liño afora, é liño industrial, porque se me dedico a fiar non poido tecer. Bueno, pois empezamos vou volver outra vez atrás, empezamos a sementar o liño e trouxen aquí unhas mostras. Isto sería o liño arrancado, o do ano pasado. Aquí temos a vaga ou vagaña, que a ver, levantámoslo o cultivo do liño na provincia de Lugo, pero tal como se facía na Chaira, porque en cada sitio é de diferente xeito, diferentes apeiros e diferentes métodos. Bueno, pois, a vaga, vagaña, bagazo tamén. Aquí dentro está a semente, a liñaza. Bueno, pois isto seméntase, logo despois móndase de rodillas, a ver, gramando o liño para que a raíz se suxeta ao chan e despois non se tira ao mellor cos temporales, sácanse as malas ervas. Non leva pesticidas. Logo despois florea, é unha flor azul preciosa que dá gusto vela, e despois no sitio da flor é onde bota a vagaña ou a vaga. Despois hai que arrancalo, claro, cando chega máis ou menos a este color. A mesma planta xa nos di cando temos que facer as cousas. Arrancámola, ripámola para sacarlle a vaga. Como o liño ten que estar un pezquiño verde para que a fibra seña mellor,
que nos levou o traballo, bueno, algo de tempo collerlle o punto, ripámola, sacamos a vaga para un lado, poñémola ao sol para que acabe de madurar e abra, e mallámola. A mau tamén. Collemos o que queda da planta, poñémolo en uns feixes que lles chaman lagueiros, levámolos ao río e témolos ali 9 días tapados con pedras para que curta, para que coza a aresta, que é a cáscara esta. Despois levámolos a un prado, antiguamente poñénos nas cañiceiras onde se segaba o trigo, porque, a ver, parécenos que somos listos, pero listos eles, sementaban o trigo en sucos, entonces estendíano así por arriba dos sucos, e o aire pasaba por abaixo polo rego e máis por arriba, e secábase máis rápido. Logo, despois desto, de sacalo do río e secalo eso, ven isto. Este está simplemente mazado. Hai no que mazar con un mazo de madeira, e queda así. Aínda queda amazotalo, porque na miña zona amazotábase. Que é como un mazo grande, eu non sei, con dúas espadelas así ao largo que acaban de romper isto. Despois de roto, había que tascalo. Máis tarde creo que vai traer Miriam o banco tascón, que era onde acababan as mulleres de limpialo. Esas tascas viñan sendo unhas foliadas, o traballo primeiro, foliadas, merendas típicas que tratamos de recuperar. E a ver, podemos dicir, isto é moi importante tamén, que recuperamos non só o proceso do liño, senón unha enorme de riqueza del léxico galego que estaba perdida. E nun sitio falas dunha maneira e noutro doutra, pero non hai galego máis mal falado que o que non se fala. Despois de tascalo, póñense en estrigas, que son estas. Aquí, nesta estriga, mirade o que sale dunha planta. Pois aquí está dúas partes do liño. A estopa e máis o lenzo ou cerro. Para separalo, usamos o restrelo. Deixa que non o vou facer, que non me dá tempo a todo. Entonces, pasando por aquí, separámolo. Estas estrigas que hai por aquí, outra debeu caer. Este sería o lenzo, que é máis suave. Este outro sería a estopa, que é a máis ruda. Logo, despois, isto fíase, durante todo o inverno fiábase, e como era moito liño, e o liño para fialo, hai que mollalo, eles non terían moita preparación, pero sabían que a saliva tiña unha sustancia que non podría. Entonces mollábana coa saliva. A todo isto tamén que se sepa que eu non teño nada en contra dos homes, que teño homes na casa. Pero era traballo de mulleres. Pois eso, mollábano coa saliva, porque ten unha sustancia que se chama lisocima, que impide que pudra. Se nos mancamos ou eso, eu digo, sempre acostumbramos a... porque eso cura. Pois, despois hai que fialo, cocelo con cinza de carballo, o mellor deterxente, o mellor champú, diso tamén se saca lixía moitas outras cousas. Clarealo, e logo despois de clareado queda... Esta eu trouxen aquí dúas sábanas para poder velas e contemplales ben. Esta é de lenzo, esta é de estopa. Aí hai liño clareado e sin clarear. Isto que levo posto, isto sí que é vintage, pero non de fío de plástico. Era unha sábana que me fixen un vestido. E despois de conocer todo isto, pois conocín o tear tamén. Porque na casa de meus avós, a pesar de que había tecedeiras, había o tear, todo, os apeiros do liño, todo, eso queimouse todo.
E como eu vía as xoias que había ali naquela casa, pois empecé a formarme para aprender a tecer. Fun ao Centro de Artesanía e Deseño de Lugo, o Centrad, e, bueno, a base de moitas horas, saquei a carta de artesana, e seguín formándome, e sigome formando, porque cada vez que me sento diante un tear, aprendo. E cada vez que dou un curso, aprendo yo aos alumnos, pero dos alumnos tamén aprendo, a ver, montei o Obradoiro Fusaiola, tuve a sorte de que unha das miñas fillas me segueu, fixo Historia da Arte e o máster de Gestión Cultural, pero ela tamén lle gusta o mundo antigo do tecido, do textil e todo eso, e segueume. Entonces, o meu obradoiro pasei yo a ela. Temos a marca Artesanía de Galicia, e, bueno, pois facemos o que podemos, porque é moi difícil facer venta do que nosotros facemos cando hai prendas de fío de plástico a 2 ou 3 euros. Pero o que dicía a doutora, eso é porquería. Alerxias, moito calor, eu, a ver, estou sudando, pero, sin embargo, síntome cómoda con isto, non me dá frío nin calor. E que máis? É que se me vai quedar algo, pero que teño aquí un alumno que me alabou, e eu tamén non alabo a él, porque hai que ver como pillou rápido o intríngules do tear e da urdideira. E iso, digo, que estou facendo tamén co tear, antes as mulleres facíano, por exemplo, miña aboa é unha tía aboa, que esa sí que era unha artesana dos pés á cabeza, que facía os peines, facía os lizos, tecía para fora, tecía para casa, urdía para fora, urdía para casa. E medía o ancho e o largo por cadillos, que era o número de fíos, e máis por varas. E tamén que en Galicia, eso creo que isto xa é máis de historia, pero foi unha historia verdadeira, que as mulleres tecían moito, vendían o pano, que o pano galego foi moi importante, chegou a súa fama a Exipto, a Roma, bueno, por toda España, e que empezaba a vir a xente aquí a Galicia para ver, bueno, a produción do liño. E viñeron xente de Cataluña tamén. E como os catalás teñen moi bon olfato, copiaron olfato para o negocio. Copiaron o modelo galego, levaron para Cataluña e industrializárono. E eu volvo a preguntar, por que aquí en Galicia deixamos escapar as nosas cousas? Deixamos morrer o noso rural, que cada vez que saio e vexo e volvo á carga eucaliptales daqui e dali e piñeiros igual. Párteseme a alma, ao mellor casas de pedra caendo. Cantos traballiños non pasaron para levantalas? A vida sana, porque o rural é o hábitat de todo ser vivo. No formigón non se dá nada. Non sei. Moitas gracias. Pois nada, eu despois de Lourdes xa non podo decir nada máis. que presentar a Pilar Castro, que ven do CFA de Guísamo, Centro de Formación e Experimentación Agraria. Bueno, para aquelas persoas que estuvestes dando unha volta así por toda a feira, xa ela estaba ali tamén, un pouco amosando pois diferentes proxectos que están levando ali a cabo, sobre todo como cultivo tamén do liño e do cánabo, non? Como fibra e estudiando tamén todos os procesos no chan e un montón de cousas que xa vos conta ela mellor. Que difícil despois de escoitar a esta xente que sabe tanto. Non, como dice Lourdes, con universidade ou non é, non, efectivamente, non. Sí, máis cerca.
Vale, pois moitas gracias por ternos invitado. E eu falo en representación do Centro de Formación de Guísamo. Nos formamos xente, non formamos, pensamos que seguramente os próximos agricultores, os próximos xardineiros, non? Somos un centro que depende do medio rural, da Consellería de Medio Rural, e ali impartimos FP agraria, non? Ciclos de grau medio, ciclos de grau superior, está nun ciclo novo de especialización en xardinería e florería, non? E ao habeiro desa parte formativa temos tamén unha parte de experimentación, de contacto co agro, de transmisión de feedback de información, non? Que é o que precisan, que é o que podemos facernos habitualmente. Nos traballamos basicamente en agricultura ecolóxica, en produción de planta, produción de cultivos, incluso xa en xardinería ecolóxica, e como enlazamos con toda esta parte. Somos formación basicamente, non? Eu decía, a Maya nos pideu que nos presentásemos, non? Eu nací no 68, xa podedes facer un cálculo, non? Pero naquel momento moita xente sufreu porque penso que influíron moito, non? As circunstancias para que os empuxaran en moitos casos cara ao urbano, non? O rural non valía, había mellores oportunidades de traballo no urbano. Entonces, meus pais foron parte dese éxodo, non? Os meus avós eran agricultores nunha pequena explotación onde había horta, a beiriña de Betanzos, sobre todo horta, pero había 3 vacas, bueno, había un sistema de produción, unha pequena explotación sostible, non? E eu lembro perfectamente porque aquilo me encardinou na terra, non? Na parcela de terra que nos tocou a cada un. E volvíamos sempre. O sea, ahora cada vez que hai unhas vacacións nos cuentan os desplazamientos de toda a humanidade. Eu recordo perfectamente cando era nena que todos os fines de semana e os tempos de lecer, vacacións de todo tipo, tú onde ibas? Pois eu iba á miña aldea, non? E esa era a referencia, íbamos a axudar ali, a participar, a botar unha man, pero sobre todo a disfrutar. Os nenos a disfrutar nas mallas, nas vendimas, nos magostos, en todo eso, que claro, á volta do tempo te volve a dar voltiñas na cabeza e sempre vas a agardar os teus avós, as súas ensinanzas, todo aquilo con especial cariño, non? Eso, eu si fui á universidade, nos íbamos, somos de boomers, me parece, non? Que nos chaman así, íbamos en masa, non? E tiñamos que formarnos, non? E esa foi bo, o sea, eu creo que foi bo. Pero, eu a volta do tempo, voltei a unha escola agraria, o sea, fume formar á universidade a Lugo, pero voltei ao que me gustaba. E, bueno, a mí me motiva especialmente, gústame moito o contacto coa xente, co alumnado, con eses futuros agricultores ou aprendes continuamente do que faz, te obligan a aprender porque te preguntan e tal, entonces tens que estarte continuamente movendo, pero aprendes deles moito, non? Entonces, por aí, nesas inquedanzas, eu vou vos apuntar unha cousa, o sea, igual que eu me presento, non? Como filla daquelas dos 70, non? Que a xente se agrupou cara ás cidades e abandonou en masa o rural, non? Ahora xa, os rapaces que nos recibimos, non? En Guísamo, xa non teñen ese contacto, non? O sea, da mesma, algúns seguimos volvendo, non? A nosa aldea, a miña aldea, tal, pero ahora xa os rapaces, xa houve unha parte moi grande que ao mellor xa eran urbanos, o sea, xa naceron na cidade e xa non tiñan esa súa aldea, non? Hai moita parcela abandonada para Galiza e adiante desa maneira, non? Por iso hai tanto eucalipto, hai tantas outras cousas que non deberá haber, non? Entonces, para nós é tamén un hándicap ou un reto especial, non? Decir, porque eles nos vamos a buscar a casa, non? Eles veñen a un centro de formación
a veces, despois de experiencias de traballo fallidas, non? Sobre todo nos períodos de crise grande de traballo, as FPs actúan de refuxo, non? Cando nos quedamos, cando a xente se queda en paro, vamos a formarnos, porque os galegos eu creo que somos moi espabilados, en xeral, non? Emigramos e cando un pobo emigra en masa, o sea, hai que botarlle para deixar toda a túa terra, toda a túa vida, e marchar afora, ora hai outra emigración de outro tipo, de xente superformada, un capital humano que estamos perdendo impresionante, non? Pero esos son, normalmente, os que se van son os millores, porque teñen esa capacidade de loita, esa capacidade de buscar outra cousa, non? E, bueno, aí estamos formando a moita xente que non teñen xa ese contacto co rural, non? Que non teñen xa referentes, non? Entonces, no medio desto, bueno, pois, os nosos alumnos de ciclo superior teñen que presentar un proxecto fin de ciclo, non? Un traballo, un pequeno ou grande traballo, porque presentan traballos super ben feitos, impresionantes, a veces son, gracias, cousas super elaboradas, con moitísima intención, non? Porque están vendo xa o seu futuro moitas veces nel. Bueno, pois o liño foi unha delas, non? Tuvemos unha alumna, aló polo 2017, que quería facer algo de liño, porque na súa casa había pezas de liño, porque non se cultiva liño, porque é un cultivo que se está perdendo, o sea, son reductos, non? E iso, pois eu son filla de, bueno, xa non, os meus pais xa non foron agricultores, neta de agricultores, pero eu ya non lo sabía. O sea, eu me vin e dixen, Dios, pois agora hai que poñerse as pilas porque efectivamente hai un tear en cada casa de Galicia, ou houve un tear. Entonces, está aquí, e que se salimos pola porta, supoño que aquí conocedes todos a planta do liño. No, está en todos lados. O sea, aunque se perderan nos campos de cultivo, en todas as cunetas desta época do ano, por todas as serveiras e tal, hai plantas de liño. Está naturalizado, non? Entonces dices, bueno, o sea, si unha cousa que se dá de xeito silvestre, comemos os arándanos de xeito silvestre, hai cantidad de cousas que temos, porque Galicia é moi rica, temos unha terra inmensamente rica, un clima, xa estamos vendo, aunque hoxe nos fagan pasar calor, que non somos, bueno, somos de Mariña, tú debías de estar máis acostumbrada. Bueno, temos un clima realmente moi rico, non? E unha terra realmente moi rica. Bueno, pois eu non sabía cultivar, non? Eu estudiei, pero non estudiei a bonda e non sabía cultivar. E nesas búsquedas era buscar a semente, non? Porque onde hai vida, normalmente hai unha semente, bueno, unha espora, outras formas, tal, pero hai algo detrás, non? Había que buscar a semente para empezar a cultivar. Foi un problema inmenso. Botamos 2 anos e pico, chamando a todo o mundo, ao centro de Manzaneda, a Xinzo, para arriba, para baixo, e ningún gramo de semente, non? E un buen día, facendo esas búsquedas, porque, Dios mío, o sea, ahora eu xa non podo vivir sin internet, non? Facendo unha desas búsquedas, atopo que, por favor, buscadio, porque é precioso, un documental donde aparecen Lourdes e as mulleres de Insua. Foi unha grabación que se fixo xa non me repasé isto, hai uns cantos anos. Está todo o proceso, todo o que ela vos contou, pero grabado, perfectamente explicado, non? E iso, pois, cando eu din con esa grabación e tal, dixen nada, pois, Lourdes, rapidamente apareceu o seu teléfono, a Asociación de Mulleres, xa levaban algunhas tascas e tal, e foi unha persona que, bueno, para min é un placer e un agradecemento sempre estar aquí sentada con ela, porque nos enseñou todo o que sabía, non? O sea, igual, aquí fixo unha pequena escolma, pero ela puxo a nosa disposición todo o que sabía. Nos puxemos en marcha unha formación, un curso de transferencia, non? Que todos os anos temos unha parte na nosa página web, non? Cando das cousas que propoñemos a Santiago e que nos conceden, non? Aquí tamén vimos autorizados.
E xa Nieves nos trouxo todo e nos enseñou a facer todo. Perdona, é que sempre me equivoco con... Bueno, e o ano seguinte xa veu incluso con súa nai para axudarnos a autentificar a semente que non se conseguíramos, non? Elas traballaron co liño galego, eu non. E nos dixeron, sí, a semente que tedes, que a podedes ver aquí, é de liño galego. De feito, temos un proxecto en marcha co Banco de Xermoplasma do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo para rexistrala. Porque, claro, isto é a primeira parte do cultivo. Ter semente suficiente para poder poñelo en marcha. Outros aprenden, non? E nós cada ano cultivamos con intención de que todos esos rapaces que veñen, que seipan, bueno, eu creo que co que máis disfruta a xente normalmente cando facemos algunha formación é co fiado, non? Eso de la magia de ter unhas fibras e sacar un fío, eso é unha cousa que hai que sentila, non? Que a viviches nas pelis, que tal, pero que cando realmente o faz, dices tú, buah, es que es magia, non? E por aí fomos andando e seguimos andando, intercambiando, intentando registrar a semente para que sexa a primeira parte, pedindo que non se llame Altri, que se llame de outra maneira e que haxa unha primeira transformadora, que haxa alguén, porque este cultivo ten 11.000 anos na faz da terra, o sea, así que vas un pouco, espero non equivocarme, porque aquí hai un arqueólogo, a ver se meto a pata, pero se fala de 11.000 anos. O sea, que o domesticaron. O cambio do neolítico supuxo a innovación grande naquel momento non foi o liocel, foi a domesticación do liño ao facer prendas, poder vestirse. O sea, e hai prendas, non? No libro de Miriam está a casaca esa tan famosa, non? Que ten 8.000 anos ou non sei canto, non? E dices, Dios mío, o liño, o sea, unha prenda feita de liño. Bueno, e a segunda parte, outro dos proxectos que puxemos en marcha, non? Tamén a iniciativa, non? Foi o do cánabo. O cánabo é un cultivo moi sencillo, é igual de sencillo que o liño, non? Ocupa na rotación de cultivos o mismo espazo, podemos cultivar liño, podemos cultivar cánabo. Ali donde vexades, eu non sei se o conocedes, conocedelo todos, pero porque el cáñamo, o cáñamo téxtil, é prima hermana e irmá da marihuana, non? Entonces, esa é a complicación. O cánabo non ten THC, que é o principio psicoactivo, non? Non ten THC, pero para cultivalo temos que comprar a semente, así como de liño temos semente propia, o sea, semente aínda galega, o cánabo perdeuse. Nos chegamos ao cánabo nunhas charlas que nos invitaron, porque o cánabo é un superalimento tamén. O cánabo, escoitaradelo a veces, é como un porquiño, non? É o símil do porquiño no mundo da gandeiría. A raíz, a fibra, isto é fibra de cánabo, non? Que é moi parecida ao liño e que se cultivou en Galicia hasta que non lo prohibiron, non? Foi unha consecuencia do Plan Marshall que prohibiron o cultivo do cánabo e ainda hai xente por aí que recorda que naquele momento de prohibición lle chamaban o outro liño, porque o cánabo, empecé porque nos fomos a unha charla que era un superalimento. Vale, ten un 30%, esta sementiña pequeniña, ten un 30% de proteína. Lembrade que a carne anda por un 16%. A fava, unha leguminosa tan nosa, e a fava do caldo, ten un 21-22% de proteína. Entonces, mirade a importancia desta semente. Bueno, a fibra é das máis resistentes da natureza. Se facían as velas dos barcos, por eso sabemos que en Galicia había, que en Portugal o siguen cultivando, e os cabos o cáñamo, os cordellos de cáñamo, é isto, non? E entonces é un cultivo que, cando vos vexades unha planta de maíz, de millo, de maíz, non sei como lle chamades aquí, por aí adiante, nese terreno, en ese mismo período de tempo, poderíades ter liño ou poderíades ter cáñamo. É unha planta non ten nada que ver co liño, non?
non ten nada que ver co liño, porque o liño ten 60 centímetros, 80 de alto, o canabó chega aos 3,5 metros. Podedes ver plantas ali que trouxemos algunhas canas, pero é un supercultivo, non? Necesitamos, o sea, eu creo que precisamos que isto volva a ocupar parte dos espacios que ocupaba e que tiña, non? E iso é no que estamos un pouco ocupadas en transmitir, aparte de outras moitas cousas. Podedes entrar nas nosas redes sociais, procuramos telas máis ou menos activas e tal, porque a xente nova está aí, e os vellos tamén estamos aí. E aí podedes ver a formación que impartimos, as cousas que facemos, non nos dá tempo a colgar todo o que facemos. O centro vosso é noso, é un centro de administración pública, todos o pagamos, vos pagades aquelo e todos temos dereito a ir ali, a pedir, a informarnos e, na medida das nosas posibilidades, aí está a nosa jefa de estudios tamén sentada, Marlene, procuramos darvos resposta porque nos pagamos por eso e é o noso obrigado. Que se me olvidou tamén comentar que a liñaza, as súas propiedades son omega 3, omega 6, calcio, de todo. Unha vaca que come 1 litro de semente de liño ao día, ese leite non ten escasez de nada, ten de todo. Xa que dis, aquí vou a meter unha cuña, que... Tes aí outro. Ai, é verdad. Ahora, medio segundo, Sí, que lle toca a Tete. Eu fun a que menos falei, pero de todas formas... Sí, pero despois falamos No, máis. pero simplemente por isto, ¿no? que ten sentido, ¿no? Eu como oncóloga, especialista en cancro de mama, experta en oncoloxía integrativa, creei un método que se chama ADN Reset, que é un acrónimo que ten o fundamento na oncoloxía integrativa, que despois se iso a alguén xa lle interesa lle conto, na epixenética e na miña experiencia. Pero é un acrónimo porque A, de alimentación, que estamos falando de todo isto, e as semillas, cando a xente está con quimioterapia, moitas veces non ten moita fame, pero pode tomar as semillas e todo isto. Despois, a D de descanso, que como descansamos cando estamos na natureza. A N é de na natureza, porque hasta a revolución industrial estábamos aquí, e os xenes están aí. Queremos que vamos a urbanitas, pero somos moi natureza, e os poderes que ten na natureza a nivel de saúde, cando vamos a pasear, a nivel de estrés, nivel de hipertensión e moitas enfermedades, como decía Einstein, mira profundamente la naturaleza e comprenderás todo mejor. E despois a R de técnicas de relaxación, a E de exercicio e movimento, a S de suplementación e produtos naturales, e despois a E de emociones e a T de tribu, que falabades antes da tribu, que é tan importante recobrar, e tamén os vínculos, porque vemos de onde vivimos. E se alguén ten curiosidade, pois é www.doctoramartacapelán.com. Aí me presento, que non me presentei antes. Moi ben, pois moitísimas gracias. Imos agora con Tete Mareque, que eu tampouco digo, a ver como presento eu a Tete Mareque. normal. Tete é unha muller que está en moitísimos sitios ao mesmo tempo, eu non sei como fai, participa nun porrón de proxectos, pero, bueno, fundamentalmente artesá de ovella galega. A ovella galega é unha raza autóctona en perigo de extinción. Ademais, ela traballa con un dos socios da nosa asociación, que é Xoán González, que ten un dos rebaños máis grandes. Pero, bueno, fai outro montón de cousas, porque eu cada pouco digo, a ver, en que máis vai a participar, etc. E entón, pois, ela xa nos conta. Bueno, a ver. Está. Arriba. Xa está? Sí. Bueno, pois, hola, boa tarde a todos. Bueno, que vos vou contar? Pois que eu, mira, os vou, xa que está Lourdes aquí, fai 7 anos. Foi a primeira vez que vin a Lourdes en Villalba, tecendo nun tear. E as mulleres que iban contigo, Lourdes, que algunha xa non está, elas estaban fiando liño. Foi o meu primer contacto que vin eu con algo así. E falaban de maxia. Penso que todos os que acabamos de falar, e Bea tamén, nos brillan os ollos, Aí está a maxia. Que é cando dis ti dunha ovella que
bueno, que alá que está zapateada por todos os sitios que nadie quere, empezas a traballar primeiro porque eu non son de Temareque ni moito menos, non somos un conxunto de todos somos un equipo, non? Desde que chegas a unha explotación, falas con rapaces de edades da miña filla, de 30 e pouco de anos, e tete pa aquí, tete pa ali, e que facemos? E ves o que traballan, porque aquilo é criminal, porque ti estás na casa igual chove e dices, eu non salgo. Non, pero eles salen, Entón, é a maneira de buscar esa maxia que aparece, Entón, bueno, pois eu o que quero é que toda esta ovella galega, que ti decías que o liño levaba 11.000 anos, pois as ovellas galegas tamén. Que eso está en perigo de extinción? Estas tamén. Entón, é volver a poñer, a miña ilusión é volver a poñer a lado ovella galega donde estivo sempre, en Antroidos, elevarla porque hoxe mesmo a alta artesanía está traballando toda a lado ovella galega, salen unhas alfombras espectaculares, miles de fiados, miles de cores, granxas ecolóxicas, nada, todo, eu non sei que che vou decir. Cando en todos os sitios, donde me mandan, alá vou, me apunto. Botas, pois fuimos os primeiros colaboracións con institutos, pois colaboramos co IES de Pinguela, máis con Calzados Losal, fixeron as primeiras botas galegas recicladas, onde nos participamos co illamento interno. As botas molaban montón, e cando os cativos, os chavales, os alumnos, quitaban as fotos detrás dos grafitis, coas súas botas todos, bueno, eu acabo sempre, coa lágrima no ollo. Que máis? Pois que a ovella pode ir en todos os textil. Ahora se me dou polos títeres. A min, cando fixen ese títere, ese velloño que anda por aí, bueno, fun a ver unha obra de títeres con Borja Insua, e dixen, Borja, mira que tal. E Borja, cando me fixo aquel monólogo, bueno, eu xa, ali non, porque me deu rabia, pero ras. Entonces, sei que ten tanta, podes emplear tanto, podes dar tanta vida, decoración, que non sei. E que todo isto este tirado nas granxas. Que vas facer? Loitar un pouco por colocala en algún sitio e que sea a túa vida, e que se produza a maxia. De unhos, eu casi sempre digo que son un fío conductor, pero deles que pase por min e que vaya a quen ten que pasar. E despois salen unhas pezas, bueno, espectaculares. E aí estamos, é o noso, defendemos o noso, as hectáreas, o que este o gano en extensivo, ao ancho, todo o demais. Anécdotas, miles. Aprender todos os días. Bueno, xa está. Que máis queres, Maya? Nada, pois que moi ben, moitas gracias. Eu decía que estabas metida porque eu eso cada pouco digo noticia, aí, pois o das botas, ainda o vin outro día. A exposición tamén, non, dun montón de non me vai a seguir a palabra, pero bueno, que se llego. Sí, claro, quero dicir que tamén é poñer en valor o que estás dicindo ti, non? Esa materia prima que pode ter un montón de usos. Ahora mismo se están poniendo no Palacio Real de Sofía, está al lado Bella Galega, ali. Londres está traballando con la... Que pasa, non digo todo, porque senón... Pero en Londres están traballando con o Bella Galega. Bulgaria, Vistra, unha artista dos bolillos contemporáneos, pois cada ano ven ao taller e está que queres. Acaba dicindo unha cosa, ao final vas por outra, pero bueno, aquilo é espectáculos. É dicir, se todo isto está tirado aí, non pode ser. É que non pode ser, eu me nego, Eu me nego absolutamente. Eu me nego tamén absolutamente. Sobre todo porque no tema da lana, que eu son eso, totalmente principiante, hai unha parte que eu tampouco vos contei ao principio, é que a lá, para que teña unha finalidade textil de fiar e de usar como fío, ten que ter unhas características determinadas. En Galicia, o típico é que os rabaños de ovellas sexan mestura, non? Mestizo, así un cruce de non se sabe que, excepto a xente que ten ovella galega. E dous máis que teñen algunha raza pura. E sempre, entre a xente que fai estes traballos, digamos que a lá de ovella merino é a que leva a fama, que de feito foi unha ovella que era del estado estatal e a levaron a Australia, e os australianos, que son moi listos, dixeron, nós, en vez de dedicarnos a facer carne, vamos a dedicarnos a lá, e eles agora resulta que teñen a merina millor, e a merina era de aquí, pero bueno.
Independientemente desto, claro, hai moito debate tamén de se esta la é millor, non é millor, e a la de ovella galega, pois está super demostrado que é válida perfectamente. Aparte que cada e ovella é hai un que, mundo, sí, que podes buscar unha ladura rústica e que pique para facer unha alfombra que che vai durar. Canto che vai durar? Isto. E podes coller ovellas que son dociñas, novas, que son nada, e faz un xexer que non, nin te pica, nin moito menos. Nin moito menos porque eu teño lá ali, teño as prendas ali. O resultado, eterno. E despois, eu con Manu, que coinciden en Barreiros, porque eu acabo de alucino por todos os sitios, que unha muller se sente, ou mulleres, grupo de mulleres, como vos, grupo de mulleres, a fiar para unha trama, para un urdime, porque é completamente distinto. Tinguir, controlar a la que tes que tinguir para que che chegue para facer un cobertor, que a veces andan en 2 colores porque non había máis. Porque antes as ovellas non era, xoan, 600. Ala, non, había 6 ou 7 en cada casa e con moita sorte, porque había que vendelas ou había que comer. Entón, eu por eso digo, estos son maravillas, espectáculos. E os que sabemos os metros que hai que facer para zumbarlle, para torcer, para... Isto é unha barbaridade. bueno, pero unha barbaridade que hai que poñer en valor aí. Home, claro, madre mía. Todo ese traballo e esa sabiduría. Pois moitas gracias, Tete. A ti, chula. Moi ben, pois agora preséntovos a Bea Iglesias, que ten un proxecto que se chama As Volvoretas. Si non digo mal, pois ela chegouse a este mundo, bueno, ten unha historia tamén moi digna de contarme con moitos matices, pero vou dicir que a través do tear, non sei moi ben. E algo que pode chamar tamén bastante a atención é que ela fai con alpacas. Ten un rebaniño de alpacas. Sí, sí. Tamén teño ovella galega, O sea, teño das dúas, pero sí. Tamén quero decir, o fío que ti decías das merinas, os australianos tamén fixeron o mesmo cas alpacas. As mellores alpacas que hai están en Australia, a pesar de ser do altiplano, o sea... Pero bueno, como me deu a min por criar alpacas? Por amor a primeira vista. Foi así de simple, non hai máis. Todo o mundo dicía, bueno, chegas a otear e claro, empezas a coñecer fibras e tal, e dices tú, isto é alpaca. E claro, que pensas? Eu non a bala de heno. O sea, non, e digo, como vai ser tan suave, tan non sei que, e vin o animal e dixen, isto é pa min, porque eu, a pesar de ter ovella galega, os meus pequerrechiños non os como, entón, solo lle saco a produción lanar e disfruto deles da súa compañía. Entón, dixen, pois mira, este é sabes, como a asociación perfecta de vivir no rural e non tener que comelos, basicamente. E foi así como empezamos traendo primeiro buscar información de onde eran, como se criaban, sabes, todo foi como unha odisea, porque aquí daquelas ninguén criaba, non, agora sí que hai en moitos sitios, pero daquelas non había nada. Maiormente noutros países buscar información de cría, sobre todo, de manexo, porque ao final non comen o mesmo, hai moitísimas plantas que son tóxicas, non ten nada que ver o manexo dunha alpaca co manexo das miñas ovellas. Entón, claro, empezamos por aí. Despois busca de onde as trai, porque claro, vale, ahora que máis ou menos sei de onde saco eu alpacas. Claro, ao principio xa estaba concienciada en importalas, porque non me quedaba outra. Pero coñecín a un documental destos de, ao final, todos terminamos no mesmo, internet, San Google, que nos zafa de todo. Vi unha señora que era en Vizcaya, que tiña un mogollón de alpacas. E dixen, pois íbamos de vacacións cas nenas e íbamos a Cantabria. E digo, total, está ao lado, máis ou menos, buscamos, e preguntamos, para mercar e tal. Con tan
non sei se boa sorte ou non sei, esa señora non aparecía por ningún lado e demos nun bar destos de carreteira preto dunha señora que sí que criaba, que era inglesa, que estaba en Cantabria, e nada, chamamos, contactamos e foron as primeiras. Logo, sí que é certo que tiven que traer unhas de o semental que tiña trouxeno de Francia e outro pequeno rebaño trouxeno de Inglaterra, pero nada, que ao principio mogollón de problemas para dalo de alta como a gandeiría, en fin, di máis voltas que unha peonza, porque non entendían que podía ser un tipo de gandeiría, é dicir, vale, non a comes, pero é dicir, é un animal doméstico, non tenta, e a máis gracioso é que noutros partes do país non tiñan ese problema. E, bueno, fomos aí trampeando e tal, ao final conseguimos porque daquela había esta señora que me vendera a min a de Cantabria, tiña como empezou a facer como unha especie de asociación, pero bueno, claro, a ver, é un animal caro, é complexo crialo, sabes? Tens que dedicar moito tempo e os partos son de un ano, son como, sabes, 12 meses, só ten é dicir que non é como unha ovella, sabes? Non é tan fácil, nin lle sacas tanta rentabilidade. Si da por riba non faz ti o procesado completo da fibra, como é o meu caso, sabes? Que a ganancia evapórase. Entón, empezou así e tal, pero non cuaxou. Pero bueno, a min solucionoume porque gracias a esa asociación deronme a explotación, o rega, que é o que me interesaba a mí. Entón, así. E agora sí, que é certo que hai pequenas explotacións, o sea, grandes explotacións de, bueno, deste número de ovellas galegas, nin de broma, non? Pero, pois como a min, poden ser 15, 14, 7... Eu agora, por exemplo, quedanme 4, porque claro, estamos falando do relevo, eu non teño a sorte que tes ti. As miñas fillas non queren saber da artesanía, mira, ningún pau. O sea, e é unha pena, pero bueno, claro, hai cousas que ou entran ou non hai máis. A todo isto foise me oído, non sei que iba a decir eu. Que solo tes 4 agora. Sí, eso, que solo teño 4 por eso, porque foron morrendo, elas eran maiores, como a todos, tocoulle e vanse indo. E bueno, cando morran estas, pois, non sei, ou elas deciden, porque claro, riba son animais que poden durar 14 anos, é dicir, teñen unha vida longa, claro, complicada, porque hai que cuidalos moito, é complicado, é dicir, ou gustache, estás trastornada como a min, ou non vas levar ese traballo, entón, é o que hai. Pero, bueno, cando estas morran, pois morrerá esa parte, que despois hai moita xente que está criando, pois podo seguir, digamos, procesando ese tipo de fibra, ou senón no mercado, ou en fin, pero bueno, o que é pechar o círculo con ese proxecto sí que é certo que ou cambian moitas cousas ou sí que non o vou poder, pero bueno, teño ovellas, que tamén valen. Estou con ela que eu non tiro nada, todo serve, se non é o que di ela, pa unha alfombra, pa un recheo ou pa cama do gato, é dicir, sirve pa calquera cousa, sabes? O sea, non sei por que se tira, nunca vou entender esa parte da produción laneira, de verdad, non entendo, porque sí que é certo que eu tamén, nas alpacas tamén hai unhas que teñen unha calidade, outras, cada animal é máis, sabes, é único, como a nós, sabes, cada un temos un tal, pero jolín, a mí non se me ocurre tirar a la das alpacas, pois as ovellas tampouco, o sea que, pero bueno, eu coido que o camiño, para min, como tecedeira, máis que como criadora de nada, a industrialización é clave, porque eu tamén teño que comprar o liño fora, para tecer, é dicir, que non hai aquí donde mercalo, como es quixera eu, pero sí que é unha pena, e calá sí que é certo que tamén era guai que se industrializara así de alguna maneira, non sei, que abaratara costes, sabes, porque sí que é certo que é moi chulo ver fiar e todo eso, pero son horas que ao final teslle que repercutir o teu traballo, e as horas son cuartos, e a xente
pois bueno, se podes acortar por algún lado, sabes, a industrialización, aunque sexa parcial, sabes, é dicir, que non sexa, sabes, en vez de plantar eucaliptos, pois non sei, cría ovellas, planta liño, non sei, eu coido que este proxecto é un despropósito en xeral con todo, e as que tecemos, e criamos, e vivimos desto, e nos molestamos en facer cousas con moito traballo e con moito sacrificio moitas veces, porque sí que é certo que eu non teño que cuidalas no monte, pero sí que non podo ir de vacacións, porque comen, e son animais que non lle podo deixar a calquera, porque sei que hai un grupo de pastores que van como, teñen unha página web, está super chulo, e van como cubrindo as vacacións para que os gandeiros podan irse de vacacións, pero é que eu non podo nin sequera ter ese recurso, sabes, que é moi sacrificado, e que ese sacrificio que estamos facendo nós de balde, porque ao final é de balde, que veña esta xente por 4 duros, sabes, que van cobrar os de sempre, porque se xéramos repercutir no povo, pero non vai ser que non, que tiren polo chan todo o traballo noso, non sei, é moi triste, é triste, pero... E despois as condicións sanitarias que hai que cumprir. Bueno, claro. Bueno, eu como solo teño, sabes, non teño ese problema, pero entendo que hai moitísimo, moitísimo. Eu te iba a preguntar eu a ti que o procesado de bueno, das Sí, alpacas sí. é lá, non? É pelo. É igual, sí, El pelo lá. a diferencia é que non ten a lanolina das ovellas. Ah, vale. E o procesado despois igual, quero dicir, é que separar e limpar, Sí, lavar. claro, sí, todo igual. De alpaca, sí. Claro, sí que é certo, sí. Pero bueno. E bueno, nada máis, non sei máis que aportar. Moi ben, pois moitísimas gracias tamén. E nada, ahora que xa rematamos co esta rolda de intervencións, tantísima información, non sei se hai algunha persoa por aí que teña alguna curiosidade, ademais de calor, algunha pregunta que queirades facer. Eu teño a Dalle. curiosidade das... Non sei se se me oye. Igual está apagado. Como? Ah, Mira, a ver, que si ten botoncito. aquí, non? Así? Non. Para arriba, normalmente. Pois entonces dalle porque ten que funcionar. Pois toma este. O que pasa é que supuestamente había xente abaixo tamén. Bueno, non sei se era para que escoitaran. Bueno, é como os animais, non? É dicir, as ovellas reinas e as obreiras son distintas polo que comen, non? Unas toman a jalea real e outras, non? Escoitándote, Bea, que por certo é guapísimo. Non, pero que é a diferencia, non? Porque son como ovellas, pero polo que decías tamén, incluso que a forma de ser delas parecíame que era distinta, non? Como moito máis cuidado, pero tamén o que comes, non? Porque ao final o que comemos tamén repercute, e tamén outra conexión, a curiosidade de como son pola comida ou por o carácter, e despois tamén outra cousa que ir en consonancia co que dá na terra, non? Se vamos en consonancia ca terra, pois da liño, da cáñamo, da alpaca, a merina, entón voltar aos orixes, non? Que na medicina e na saúde e nesto que estamos falando, non? Era como que tiña, dixe, como serán elas, as alpacas, además de ser moi suaviñas. Sí, moi amorosas eso tamén, pero a ver, hai certas cousas das que non podo escapar, que son o saneamento, que son vacunas, sí que é certo que como non se comen, non sei se é o mesmo ou peor, non o sei, pero de aí non podo escapar. Dos piensos formulados tampouco, é dicir, entre outras cousas porque xa tiven que adaptarme a isto. Antes do Brexit eu importaba o pienso un pienso específico para camélidos importado de Inglaterra, é dicir que eu sempre as coidei moi ben, polo que che digo, porque me gustaba e era un traballo de balde, pero deso non podo escapar. Ahora, de todo o demais, sí, porque de feito eu na miña granxa o abono na horta é delas, o sea, dela das ovellas, das eguas,
todo. E eu non se me ocurre comer un tomate dun animal que este comendo, eu que sei, un bolo dun sitio fumigado, o sea, Claro. que é de sentido común, vaya. E máis alá deso, claro, do que non podo escapar, pero fumigado non me, nin na horta, eu non nada. Eu teño máis bichería ali que eu que sei, non sei, pero... Sí, que era o concepto que decía eu, non? De unha saúde única, non? Pero, e despois do carácter, que vou dicir eu? Mm. Nai orgullosa. Porque é complicado e porque xa levo moito tempo, tería que invertir o millor en comprar outro semental, que eu teño castrado, e porque as miñas fillas non queren relevar o proxecto, polo menos dese lado, elas son máis de cabalos. Entón, sí, hai que mínimo, dúas mínimo, claro, dúas mínimo. Eso sí que non poden ser nin macho e femia xuntos, é un mundo. E claro, esa complicación pois non lles apetece. Igual, oye, cando sexan maiores, igual cambian de, pois, merquen as que queiran e que fagan o que queiran, o sitio teñen, o sea que non hai problema, pero basicamente por eso, por o relevo. Elas non queren este tipo de proxecto tan complicado. Qué delicadas son, no pensé que fueran tan delicadas. No lo sabes tú bien. Así tienen el pelo que tienen. Debe ser. Debe ser. Pero sí. Moi ben, pois non sei se alguén rapidamente quere aportar algo, porque xa estivemos un cachacísimo aquí falando con tantas... Sí, colle teu micro, que senón non te escoitan en el universo. Que todo o que estuvemos falando e de todo o que estuvemos aportando aquí, pois eu penso que todos, e volvo ao mismo, que están plantando porquería, que queren facer industrias asquerosas que nos van a acabar queimando vivos. Isto, incluso pos que viven na cidade teñen as terras no rural, isto sería unha rendabilidade anual. En 10 anos que tardan en vender unha produción de madeira, neses 10 anos é que eu penso que, poñendo isto un pouquiño con xeito, que sacaban a rentabilidade e máis. Mas eu non son de moitos números. Penso. Donde están os que a eles lles interesa, vendendo, se non pa o bar, que son veña consumismo, salud cero, familia cero, e bienestar. Sí, é totalmente cortoplacista a todos os niveis, económico, de saúde e de todo, non? E creo que o que eu que estiven polo mundo, que non me presentei, pero sí que o último traballo foi no Valdebrón, en Barcelona, Viña de Londres, estuve en Bruselas, tamén formei en Estados Unidos, e que eu os cataláns os amo profundamente, e entendoos moito, e quérenme moito, e que os quero moito. Pero sí que teñen esa de protexer o seu, e decir, vale, pois ti eres artesana, eu son médico, de traballar en conxunto, e cada un aporte, pois con un economista como tal, e desde esa forma, porque eu sei de medicina, Lourdes sabe de liño, Pilar sabe de educación, bueno, todos sabemos dunha parte, pero creo que temos que traballar en conxunto dunha forma multidisciplinar e con unha visión para que facemos isto, que facemos para nós, para outras xeracións e para tamén para o cuidado do rural, do campo e das xeracións vindeiras, que creo que é moi importante, pero creo que necesitamos, a miña idea, a miña forma, me sale en inglés, skills, como mentes diversas, que tamén a diversidade, en donde cada un pode aportar a economía, outros números, porque senón vamos a facer sempre o mismo, e os galegos sempre vamos a poñer a cabeza e despois e non nos damos o valor que nos temos, non, en a nosa terra, bueno. E despois de vir polo mundo, eu que aprendín. E aprendín a darme valor despois de estar fora,
Moi ben, pois eu xa para pechar... Solamente quería facer unha reflexión que non entendo que non entendo nada porque ai, si, bueno, igual que porque estamos, eu penso que chega. Digo que realmente todo o que escoitei todo o que escoitei, pois, si, non, eu penso que nos escoitamos. Digo que todo o que escoitei agora levamos unha reflexión que non entendo o tema de Altri, non entendo, porque o orixen de Altri foi aquelas famosas reunións que tuvo a Xunta impulsa realmente, non? Entonces, parece ser que o jefe financiero de Inditex foi o que sugeriu a idea de fibra téxtil, que era o importante, fibra téxtil, fibra liocel, que era que iba a ser importante. Pero eu agora con isto, entonces digo eu, pero non entendo, se realmente temos aquí unhas posibilidades de fibras sostibles, pero por que surgiu esa idea? Como surgiu esa idea dunha fibra téxtil super contaminante que trae moitísimos problemas ao territorio? Non entendo, é que entendo moito menos o tema o proxecto Altri aínda despois de oírvos a vos, non entendo, non? Sí, eu... Xustamente era un pouco eso que quería recoller, que eu creo que levamos aquí xa escoitando un montón de información que temos que ser conscientes de que temos o espacio, temos a materia prima, temos os coñecementos, levan aí un montón de anos, temos que poñelos en valor, todo ese traballo, en aras desa saúde global, en aras da biodiversidade, que con biodiversidade a todos os niveis, e que, inda que ás veces nos parezca que podemos ser poucos e que a xente que manda están por enriba e que, bueno, algo de verdade hai, pero somos moitos poucos que podemos ir sementando e que creo que todas temos moi claro que Altri non. Pois hai que dicilo e espallalo e ver que hai outras opcións de facer as cousas.